Unhas políticas de control de basuras e de chicles e tal estarían ben. Entre os pitillos e máis os chicles, que creo que é o que máis hai, e plástico sobre todo, sí. No miñadoiro e por alrededores, sí. O primeiro que faría sería mirar polas mascotas, polos cans que están nas calles, que dá verdadeira pena. Todas as esquinas das casas, fachadas de pedra e todo, están todas moi asquerosas. Faría aquí no Milladoiro, pois, por un parque xeitoso, un tipo de alameda, así, un sitio de ocio así para persoas maiores e nenos, non ten por que ser para maiores. A min gustaríame que se creasen máis eventos tecnolóxicos e inclusivos, xa que estamos nun lugar cheo de empresas tecnolóxicas e sería moi guai elevar iso a educación, temos coles ao lado, eu creo que sería xeñal. Ademais, a inclusión, porque somos Milladoiro é un lugar cheo de xente moi diversa e poderíamos facer algo para coñecer outras culturas e xuntarnos máis. En iso non está ben a carretera, o alumbrado e todo iso, o collido de basuras, todo de momento, en iso estamos ben. Pois hai outros problemas que ao mellor non están tan ben. Hai uns postes así metidos nun camiño da luz que levan máis de 8 anos ali no medio que nos estorban os veciños para poder pasar que salir dos garajes, e eso dicen que é cousa da Fenosa, que non é cousa deles, e levamos 8 anos reclamando e non houve maneira de que o sacaran. O principal que faría de primeiras, como é un concello no que hai moitos nenos e nenas, sobre todo melloraría as zonas de ocio dos nenos, os parques, porque están todos moi con instalacións moi bellas, moi feitas polvo, entón necesitan un repaso e novas instalacións, que ora hai parques infantis moi chulos por case todos os concellos. Aquí en Ames, que é un dos que máis nenos e nenas ten, pois están feitos un pouco desastroso. Temas de un banco de tempos, o mellor para pais e nais, para facilitar a conciliación, unha rede de canguros, incluso o mellor. Cosa de animales, porque as calles están moi sucias, non hai concienciación de ter un animal a recoller o que fai, ese é unhas principales. E pois cousa de arreglar calles que están bastante abandonadas. Hai moitos pasos de peatós que non están adaptados para circular con sillas de rodas e cousas desas.